momento, como lles digo, reggaetón galego da man de Los Jinetes del Trópico. Con días de festa galega na nosa terra, empezamos vencedo a nosa guerra. Se toca perrear, cadeleamos, e nunca xamais nos cansamos. Non deixes para mañán o que poidas facer hoxe. Colle o coche, vaite pronto. Non te esquezas da gasolina e esa negra que ten a Galiza. Para que non o saiba, chamas el licor café. E unha vez aparcao, tira as chaves ao río e ponte en pé porque o reggaetón a galega e los jinetes se filipan. Tiramos a música tradi, patum, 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 patum sin fin. Baila reggaetón a galega, os jinetes se filipan. O temazo fará que te acordes sempre de mí. E é que máis dará se somos mulleres ou somos homes. Se o que queremos é que sintas a música dos meus amores. Baixo e bombo por riba, metais estupando detrás dos tambores. Así que préstalle atención, que na casa tropical somos dos mellores. Jinetes del trópico peleamos sin faroles, por un mundo mellor, por unha terra consciente, colleitando amizade, sen maldade, sen rencor. Con esta música rebelde imos a volver a decirche que hoxe non se repite. E vente pa cá, ponte a bailar porque O reggaetón a galega e dos jinetes se filipan. Misturamos a música tradi, patum, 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 patum sin fin. Baila reggaetón a galega, os jinetes se filipan. O temazo fará que te acordes sempre de mí. É que dixo aquí que Pipampi non estaba no reggaetón, eso dilo ti. E chegaron os jinetes do trópico para facer algo atípico, sen salirnos no rítmico, para facer bailar e vibrar o público. E quen dixo aquí que Pipampi non estaba no reggaetón, eso dilo ti. O reggaetón a galega e dos jinetes se filipan. Misturamos a música tradi, patum, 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 patum sin fin. Baila reggaetón a galega, os jinetes se filipan. O temazo fará que te acordes sempre de mí. Maravilloso temazo, pero bueno, Xinetes, ¿cómo se vos ocorreu esta colaboración con Pili Pampín? Pois non foi por nós, foi porque unha vez en Instagram e tal puxemos unha pregunta con que artista vos gustaría que colaborásemos, a resposta como máis dada polos nosos fans e fansas, ou como se diga. Os fans e as fans. Foi Pili Pampín e foi moi fácil, porque foi tirarlle unha mensaxe directa e dixonos, vale, listo, mañán ou pasado tédela e ao final, como dalía unha semana, estaba o tema montado. De verdade? Sí, moi fácil, sí. Ímolo confirmar. Boas tardes, Pili Pampín. Moi boas tardes, como estamos? De maravilla. Anda que deixarte liar por estes dous, Pili, Que ben no pasei, chica, que ben no pasei grabando o tema, porque fui para o estudio de grabación, créeme que xa lle comentei a eles, e non tiña nin idea do que iba a cantar, nin o que iba a decir.
porque na miña vida cantei reggaetón. Eu ainda estaba en dúbida, sabes? Pero miñas fillas dixeronme, mamá, venga, anímate, jo, anímate. Bueno, xa me ves a mí no estudio de grabación e saleume todo de carrerilla. Bueno, increíble. Oye, que che pareceu o resultado final sorprendente e a mí parece unha maravilla, de verdade que sí, Mira, non sei se será unha maravilla ou non, pero que sí está simpático e pasamos un rato moi agradable, de verdad que sí. Sí, de verdade. Bueno, Pili, xa sabes que nos estamos pendentes de ti, vemoste aí na Liga dos Cantantes. Como estás pasando este verán? Pois este verán, pois mira, estamos a nada, porque a nada, o único que estamos facendo é a Liga dos Cantantes Extraordinarios, que xa acabamos para a semana xa as grabacións, imagínate xa, que se vi todo moi rápido, e nada, este verán super parados, Lucía, é o que nos tocou a todos as orquestas, grupos, solistas, pois estamos sin traballo, que é unha desgracia, de verdad. Bueno, importante ir collendo forzas, Pili, xa sabemos, de cara a en canto todo isto pase, que parece a frase que temos todos tatuada xa na mente, con máis enerxía que nunca. E ademais, mira, a min pareceme genial seguir mantendo pois certas colaboracións como esta, por exemplo, con estes xinetes do trópico, a que sí? Sí, claro que sí. Sí. Pois, Pili, un saludo para eles. Están aquí escoitándote, podes falar. Outro para ti. Temos moitas ganas de... chicos, un biquiño. Outro para ti, a ver cando facemos isto aquí todos xuntos, Sí, claro que sí. Venga, eu estou disposta, xa sabedes. Bueno, eu pois apunto-me sempre a un bombardeo, xa sabedes. Pois certo que sí, e nos agradecidos, de verdade, Pili, xa sabes que esta é a túa casa sempre, así que no que nos pille revolando, estamos desexando verte, así que aí está, nada, a gozar destes días. Moitas gracias, Lucía, gracias de corazón. Mándame un bico. Hoxe ando polas terras de Ourense, Ah. que estou aquí, non hai festa, pero eu estou celebrando a festa do Pimento da Arnoia. Boa terra, claro que sí. Boa terra, estou pasando pipa, imagínate. Bueno, pois moitísimas grazas, Pili, mandamosche un bico enorme, que disfrutes moito aí do Ribeiro, que te traten ben. Por suposto, estáme tratando de película, non te podes imaginar. Animo a todo o mundo que veña a probar os pimentos de todas as maneiras posibles, que eu xa probei de todo. Agora só me falta ir a tumbos por aquí abaixo, porque estou como unha pelota. É genial, animo a todo o mundo que se pase por Arnoia a probar os pimentos, porque están deliciosos de calquera maneira que se preparen, a verdad. Que ben, pois moitas grazas, Pili, a seguir gozando de, como diste, a tumbos e a rebolos, como decimos no Revolando. Bicos grandes. Claro que sí, un biquiño. Gracias, Lucía. Adiós, chicos. Hasta logo, Pili. Un abrazo. Que maravilla, verdade, que o talento que temos nesta terra como unha grande, que Pili Pampín diga, bueno, pois vamos virar un pouco, mesturarnos con estos xinetes, aínda por riba respondendo ao público, porque como ben dicides, era unha petición dos vosos seguidores, non? Supoño que como ben di ela, divertidísimo, aínda que só fose a grabación. Sí, a verdad que eu comenteillo a ela outro día que coincidimos noutro programa foi como eu cando era pequeniño e tocaba na banda de música, recordo que unha vez tocamos unha festa e poñía aí o palco de Pili Pampín detrás. E outro día nos vímonos aí cantando xuntos, foi como... Para min foi un soño feito realidade, o sea que... Ai, bueno, pois mira, maravilloso que sexa así, que fagades precisamente esas cancións en galego dun xeito diferente. Decíalles eu antes, bueno, como se prevé o verán? Vos que sodes dos habituais dos festivais de música, dos que hai agora mesmo, pero bueno, ata setembro ou así, Fer, non hai nada previsto, non? Pois agora mesmo hasta setembro non hai nada previsto. Si que fai unha semana estuvemos en Vilanova de Arousa e foi o último concerto que demos. Non, a ver, estamos abertos a contratación agora mesmo. Bueno, iso está ben decirvos, onde vos poden localizar? Que haberá moita xente que diga, mira, estes rapaces caeronme de maravilla, quero que veñan. Poden localizarnos tanto en Facebook como en Instagram, como Los Jinetes del Trópico. Aí está, buscándovos por aí, falan con vos los dous, nada, a seguir con todas as medidas de seguridade, pois eso, facendo gozar a todo o vosso público. Moitas grazas, Xinetes del Trópico, por estar aquí. Gracias a ti, Lucía. E nada, rumbo, como dicimos, talento hai. Rapaces que veñen da Ribeira Sacra. Eu moi orgullosa desa terra, xa saben sempre, e que siga este talento polo mundo. Nos agora seguimos viaxando polo mundo, non